Xa hai data para o arranque oficial do Nadal en Pontevedra. A cidade prenderá o alumeado o vindeiro 5 de decembro. Na praza do Concello, donde se fará o encendido das luces de Nadal e que terá algunha que outra sorpresa, que non vamos a decir, porque se a decimos, o mellor a xente non ten tanta curiosidade e queremos que medio Pontevedra estea presente ese día. Así comezará toda a programación preparada polo Concello para estender o Nadal polo municipio. Segundo o alcalde, serán unhas festas elegantes e moi divertidas. Bueno, un programa 100% pontevedrés, e o digo porque ten unhas características en fin, de Pontevedra, non? Que son, pois, por un lado, un programa accesible, con identidade propia, compartido por moita xente, descentralizado tamén, aberto no sentido de que maioritariamente todas as actividades son de balde, e tamén con aportacións de moitísimas empresas pontevedresas, artistas e persoas de Pontevedra. Este Nadal haberá 3 novidades. O 9 de xaneiro o Pazo da Cultura acollerá a representación do ballet O Quebranoces e o día 30 de decembro o Teatro Principal será o escenario dunha actuación dos Bolechas. Ademais, a recepción aos Reis Magos muda de escenario. Que os Reis Magos estarán no Salón de Plenos por primeira vez en moitos anos, fará esa recepción dos Reis Magos no Salón de Plenos. Repetirá o espazo a Estación do Bosque na Praza de España, Montero Ríos e Alameda, coa tirolexa, a pista de xeo, o escorregadoiro e o tren. Todas serán de balde. Queremos que sea un Nadal responsable. E en este sentido facemos un chamamento a todos os pontevedreses e pontevedresas que teñan en conta o comercio local de proximidade para facer as súas compras e agasallos. E por eso tamén para acceder a todas as actividades que vai haber nas distintas prazas, como sempre, será que o acceso será co tique de ter consumido no comercio local. Tamén estarán o poboado de Nadal na Ferrería, os xogos no recinto feiral e as actividades no mercado e os centros sociais do municipio. Todas estas actividades e outras moitas propostas poderán consultarse no programa das festas preparado polo Concello. Editáronse 30.000, dos que 27.000 se repartirán polas casas e 3.000 estarán dispoñibles na Oficina de Turismo Municipal.